Ola, son Estefanía Padullés e aínda que eu son bióloga e traballei moito tempo con animais, agora dende fa unos anos dedícome á ilustración e á literatura infantil, porque é un tema que vocacionalmente interesábame moito. Quería presentarvos o meu último libro publicado, que é moi especial para min porque estrénome coa editorial Belagua e tamén coa narrativa máis longa. Neste caso, aínda que eu fixen tamén as ilustracións, a historia é máis larga e desenvólvome máis como escritora. É un libro divertido, pero trata un tema moi serio como é a contaminación do mar por mor dos plásticos. E fago a través dunha nena que chamase Iria e atopa unha lontra enferma que comeu plástico. Este libro reflexa moito o meu amor por a natureza, por o meu traballo con animais salvaxes, co rescate e cos cuidados, e tamén a miña experiencia como educadora ambiental. Tratei de facer tamén unha historia interxeneracional, onde son os avós os que dan as ferramentas aos nenos, unhas ferramentas moi sinxelas para ir loitando contra o plástico. Tedes moitos esquemas tamén para fixar as ideas e que pouco a pouco os nenos acostúmbrense a usar menos plástico e a limpiar un poquinho o planeta. Espero que vos pique a curiosidade por Maruxa e que vos guste.